Bos días. Empezamos. Moi ben, pois nada, moi bons días. Rematada a reunión ordinaria do Consello de Xunta de Galicia, paso, como sempre, a darlle conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro, un acordo conxunto entre a Consellería de Política Social e a Consellería de Facenda. A Consellería de Facenda, nas súas competencias en materia de formación, hoxe, como non podía ser de outra maneira, 25 de novembro o Consello abordou todo o que ten que ver, todo o traballo que está facendo a Xunta de Galicia para loitar contra a violencia machista, todas as accións das diferentes consellerías, e aprobamos, como vimos facendo todos os anos, unha declaración institucional pois, co gallo, con motivo do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. Poderán ler a íntegra na referencia do Consello, pero o que facemos é de supoñer amosar o noso máis firme rexeitamento en nome de todo o pobo galego, estou seguro, contra a violencia machista e o compromiso de poñer fin algún día o gallá a calquera tipo de violencia contra as mulleres. Intentamos na Xunta de Galicia ter unha resposta unánime, coordinada e, sobre todo, eficaz nas medidas e nas competencias que nos atinxen e, ademais de palabras, que son tamén importantes, manifestación de posicionamentos, son tamén os feitos. Levamos anos amosando con feitos este compromiso, en algún caso, ademais, facendo de xeito pioneiro, tanto en prestación como en prevención, de posibles condutas de violencia machista, como, sobre todo, en atención ás vítimas. Somos pioneiros en moitos programas, axudas directas, inserción laboral das vítimas, protocolos específicos para loitar contra o acoso sexual nas actividades de lecer, no ocio nocturno especialmente, e, como anunciei a semana pasada na sesión de control, no ano 2025 vimos ser a primeira comunidade autónoma en contar cunha lei contra a violencia digital que ten moitas vertentes que teñen que ver coa violencia machista. Decía que é un acordo impulsado conxuntamente o que hoxe tomamos pola Consellería de Política Social, e na súa declaración institucional, como digo, manifesta o posicionamento da Xunta e fai un repaso de todas as medidas e compromiso da Administración Autonómica e tamén da Consellería de Facenda no que se refire á formación dos empregados públicos da Xunta de Galicia e tamén doutras administracións a través da Escola de Administración Pública para que os empregados teñan formación e sepan como reaccionar frente a esta lacra. Decía, a Escola Galega de Administración Pública convocou no ano 2024 48 cursos donde asistiron preto de 2.300 empregados, a maioría da Xunta de Galicia, pero non só, están abertos outras administracións que versaban sobre igualdade e prevención da violencia machista. Por primeira vez, xa doutros anos podían asistir empregados de outras administracións públicas, especialmente a administración local, pero por primeira vez este ano poderon facelo tamén persoas que traballan nos centros de información á muller, que son os profesionais que atenden, a maioría dos casos, directamente o primeiro contacto de moitas das vítimas que deciden rachar coa súa situación e, polo tanto, dende este ano tamén poden acceder a estes cursos. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Sanidade, acordamos seguir ampliando os cribados que, dende a sanidade pública, fanse para os neonatos. Os cribados neonatais, que xa están en 37 patoloxías moi por riba, xa me teñen escoitado outras veces, da media do número que marca como obrigatorio o Sistema de Saúde Pública Nacional. Eso se engade o calendario de vacinación máis completo do mundo e hoxe damos un paso máis para avanzar, neste caso, na detención temperá das cardiopatías conxénitas nos neonatos. Hai unha incidencia de 2 casos por cada 1.000 nacementos, polo tanto, hai que prestarlle moita atención e, ademais, as cardiopatías conxénitas están detrás como causa da morte de ao redor do 20%
dos neonatos que falecen durante o primeiro mes de vida. Por lo tanto, a prevención é fundamental e o que fixemos, o control é fundamental. O que fixemos foi darlle o visto e prace a poñer en marcha un novo cribado para detectar cardiopatías conxénitas nas primeiras 24 horas de vida dos bebés. Dende logo, para todos os bebés nacidos na sanidade pública, instaremos a que tamén se faga na privada, e na sanidade pública empezará inmediatamente xa a partir do día 2 de decembro cunha serie de medidas que, basadas en electrocardiogramas, dependendo do resultado das probas, ata probas posteriores nas seguintes 10 horas. Isto se basearía despois nun protocolo cando se detecten problemas de cardiopatías, pero empezaránse a facer a partir do segundo día do mes de decembro en toda a sanidade pública galega. Cambiando de consellería, con a proposta da Consellería de Política Social, hoxe aprobamos destinar 4 millóns de euros á construción dun novo centro, un centro residencial para persoas con trastorno do espectro autista, con TEA, no concello de Frión, na provincia de Lugo. Vaise facer a través dun convenio con Aspanaes, o coste total son 4,2 millóns de euros, a Xunta de Galicia aportará 4 millóns e esta entidade o resto, e a intención é este convenio desenvolverase, por tanto, a construción do edificio, despois virá o seu funcionamento entre xa, aprobamos o convenio coa previsión de que este rematado no ano 2026. Trátase dunha demanda histórica de Aspanaes. Contar con este centro vai ser un centro de vanguarda e innovador con 48 prazas que ademais estará organizado de innovación en pequenos módulos para permitir unha atención canto máis personalizada, millor. Aspanaes xa ten outros centros funcionando en Ferrol, As Pontes, Santiago, Culleredo, A Coruña. Agora se engadiría este centro, xa digo, que vai ser innovador no tratamento en moitos aspectos. E recordar, ademais destes 4 millóns para a construción do centro, que a Xunta este ano 2024 destinou 8 millóns de euros para financiar 270 prazas para persoas con trastorno do espectro autista, persoas con TEA. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Presidencia, varios acordos. O primeiro foi o que nos levou dentro dos casi 15 millóns de euros que se destinaron no ano 2024. No ano 2025, xa está no orzamento, se superará esta cantidade, vai ser un 9%. Estou falando do que se destina á atención da quenda de oficio. Isto despois se desglosa en varias actuacións. O que fixemos hoxe foi aprobar, insisto, dentro desta cantidade global, destinar 200.000 euros para contribuir económicamente os gastos que teñen os letrados da quenda do oficio cando, en primeiro lugar, atenden unha persoa e despois esa persoa, unha vez avaliada a documentación pola que fixo a solicitude, se acredita que non cumpre os requisitos para acollerse á quenda do oficio, normalmente por ter maiores ingresos dos que se exixen para poder acollerse. En todo caso, hai unha atención inicial que lle supón os gastos aos abogados, polo tanto, estes 200.000 euros irían para compensar eses gastos. Con isto, Galicia sigue estando nos primeiros postos a nivel estatal, no que destinamos a atención da quenda do oficio, non só en cantidade, sino tamén moi especialmente en axilidade para tramitar os pagos e así teñen recoñecido os profesionais. Isto faise en convenio co Consello Galego da Avogacía. Outro acordo da Consellería de Presidencia é o que nos leva a destinar 23 millóns de euros para contratar os servicios de vixiancia e seguridade das instalacións da Administración Autonómica para os vindeiros 2 anos. Hai un aumento respecto ao contrato anterior baseado en dúas circunstancias. A primeira, se produciu un incremento dos custos de persoal, por lo tanto, teñen que ter un refrexo nas contratacións que fagamos dos custos de persoal que asumen as empresas que contratan coa Xunta de Galicia e, sobre todo, e aí está explicado unha gran parte do aumento, casi un 30%, seguimos engadindo novos edificios, ou ben porque son de nova construción e, polo tanto, pasan a funcionar e deben ter este servicio, ou porque tiñan un servicio específico contratado ad hoc
de vixilancia e seguridade solo para esa instalación e agora pasan a integrarse no contrato xeral que fai a Xunta de Galicia. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe acordamos asinar un convenio coa Confederación Galega de Empresarios de Hostelería e Turismo para seguir promovendo a reciclase e a reducción dos desperdicios alimentarios na hostelería. Recordalles, a Unión Europea marcou uns obxectivos para o ano 2030 que era reducir un 20% os desperdicios alimentarios na cadea de produción e suministro e despois un 50% os residuos alimentarios na venda o por menor aos consumidores. Aquí entraría, polo tanto, os servicios que se prestan na hostelería. Galicia, recordades que foi pioneira cando estableceu medidas para que bares e restaurantes tiveran de xeito obligatorio que ofrecerlle aos clientes envases biodegradables si desesaban levarse a comida sobrante. Pois, neste sentido, vai este convenio, que son 200.000 euros, que o que persigue coa Confederación Galega, como digo, de Empresarios de Hostelería e Turismo, é facilitarlle os establecementos material específico para facer esta reciclase. Serán casi 12.000 envases reutilizables para que os que quieran levar a comida poidan facelo, 4.000 bolsas para cada tipo de liso, para que fagan a separación os locales de hostelería, plásticos, orgánico, vidro, e 3.400 bolsas de material sostible para botellas de viño, aqueles tamén que clientes que desesen levarse as botellas de viño que non esgotaron, non acabaron no restaurante. E, ademais, haberá medio centro de charlas informativas, haberá unha web para informar das boas prácticas. En definitiva, seguimos promocionando na hostelería ou facilitando o que, por outra banda, é unha obriga legal. Como recordarán, isto está na Lei de Residuos e Solos Contaminados do ano 2021. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Mar, hoxe demos o visto bo e varios acordos da Consellería de Mar. O primeiro, 2,6 millóns de euros para o desenvolvemento de 16 proxectos impulsados polo Centro de Investigacións Mariñas de Galicia. Con estes 2,6 millóns de euros, de aquí ao ano 2027, pois vai haber proxectos centrados na repoboación do ourizo de mar, da ameixa fina, de cultivo de microalgas, monitorización da costa galega en canto a parámetros ambientais, estudio da volandeira na Ría de Arousa, posta en marcha dun novo criadeiro de moluscos no Concello do Viceo, en definitiva, varios proxectos que teñen que ver coa produción mariña en Galicia e co mantemento do ecosistema do punto de vista medioambiental. Outro acordo da Consellería do Mar é o que nos leva a destinar 1 millón de euros no ano 2025 para formación no ámbito pesqueiro, coa intención de beneficiar ao redor de 1.600 profesionais durante os próximos 2 anos. Vai destinado a cofrarías, cooperativas, federacións, e a intención é seguir impartindo cursos de mariñeiro pescador para os que queiran incorporarse a este sector de xeito profesional, obradoiros de competencias digitais para os profesionais do mar e habilidades tamén de xestión de pequenas empresas e tamén xestión dos trámites que tiveran que facer no caso de ser autónomos. E outro acordo, último, da Consellería do Mar é o que acordamos destinar 10,5 millóns de euros en axudas que van permitir impulsar 45 proxectos innovadores no sector da transformación de produtos do mar. Xa digo, 10,5 millóns de euros. Va dirixido a PEMAS, que traballa no sector do mar, e a intención é que melloren todos os sistemas que teñen que ver co procesado do peixe, coa compra de novos equipos que necesiten ou para mellorar a eficiencia enerxética das súas instalacións. Estas axudas levan en marcha no ano 2016 e supuseron, engadindo estes 10,5 millóns de euros, un investimento de 114 millóns de euros, insisto, dende hai 8 anos, en casi 400 proxectos na industria pesqueira en Galicia. Seguindo no sector primario, cambiando de consellería, medio rural, hoxe demos o visto e prace o pagamento da primeira liña de axudas, convocouse hai uns meses, a primeira vez que se convocaba, para promover a regeneración e mellora das especies frondosas en Galicia. Son 1,5 millóns de euros que permitiron apoiar os 74 proxectos seleccionados que abranguen
casi medio millar de hectáreas onde hai plantadas frondosas. Son, na súa maioría, proxectos que teñen que ver coa xestión e aproveitamento de masas de frondosas xa consolidadas, que xa existen e, polo tanto, para mellorar a súa xestión, o 90%, por certo, están en montes veciñais e mancomún, e tamén hai algúns proxectos subvencionados que teñen que ver cos usos silvopastorais en montes con frondosas, é dicir, gando que está pastando en montes con frondosas e que presentan proxecto neste sentido. Outra acordo da Consellería de Medio Rural permitiu destinar 2,8 millóns de euros, que é un incremento de máis dun 40%, para o funcionamento do Laboratorio Galego de Análise do Leite. Estes 2,8 millóns de euros serían para o funcionamento deste laboratorio entre os anos 2025 e 2028. Trátase dun laboratorio interprofesional que analiza as mostras do leite do gando vacuno leiteiro en Galicia, fanse controis periódicos de cada animal para garantir que todo o leite producido cumpre coas normas higiénicas e de seguridade e tamén colaborar coas entidades de control do rendemento leiteiro, que non só buscan garantir a calidade do leite, senón tamén garantir unha produción máis eficiente. Os análisis costan máis cartos, a Xunta de Galicia financia unha parte importante, outra parte sería do propio produtor e é o propio laboratorio que se encarga da recollida e transporte das mostras e as análisis para seguir garantizando unha elevada calidade e salubridade do leite que se produce en Galicia e, polo tanto, seguir contribuindo ao mantemento dos precios que faga as explotacións cada vez máis rendibles. Insisto, son 2,8 millóns de euros para un período de 3 anos, un aumento respecto do que dedicábamos hasta ahora de casi un 40%. Cambiando de consellería, Consellería de Emprego, no eido da Economía Social e seguindo coa aposta da Xunta de Galicia por este modelo, as mostras está en marcha a segunda Estrategia Galega de Economía Social, que ten como obxectivo que se constituyan 400 novas entidades de economía social ata o ano 2027, con 4.000 empregos creados, incrementamos un 3% ou incrementaremos no ano 2025 a partida para a economía social en xeral, chegar aos 44 millóns de euros e poder desenvolver esta estrategia que me acabo de referir, e o acordo concreto de hoxe, dentro destas cantidades de 44 millóns de euros, é destinar 690.000 euros ata o ano 2026 a chamada rede Eusumo, que representa a todas as entidades asociativas que teñen que ver coas cooperativas, e o que buscamos é que, de xeito conxunto, elas mesmas desenvolvan actividades nas que se promocione charlas, jornadas, estudios, encontros profesionais e accións formativas nas que se promocione o mundo do cooperativismo e da economía social, coa intención, xa digo, de lograr ese obxectivo, aparte de manter as cooperativas que xa funcionan en Galicia, constituir ata o ano 2027 outras 400 coa creación de 4.000 empregos. O segundo acordo da Consellería de Emprego, que se enmarca dentro da estrategia Galicia Retorna, que xa está na segunda fase e que ten como obxectivo, despois de ter acadado sobradamente os obxectivos na primeira fase, de atraer a máis de 25.000 galegos do exterior para que residan en Galicia, ahora o obxectivo está en subir esta cifra como mínimo ata os 30.000. Esta estrategia ten unha cantidade orzamentaria moi importante, despois se vai desglosando en varios programas, un deles foi o que aprobamos hoxe no Consello da Xunta de Galicia. Retorno a Cualifica Emprego, 2,3 millóns de euros, incrementa nun 28% o retorno a Cualifica Emprego da edición anterior, da primeira fase do Retorna. Que busca este programa Retorno a Cualifica Emprego? Pois permitir, xa digo, que os galegos que desesen retornar poidan o facer xa cun contrato na man e, polo tanto, con expectativas de traballo e de vida estable en Galicia. O que buscamos é que as empresas galegas poidan cubrir as vacantes que agora mesmo teñen, aparte do que poidan facer coas persoas que vivimos en Galicia, tamén coas persoas que veñan a Galicia o aveiro da estrategia Galicia Retorna. Pretendemos promover como mínimo o retorno de 200 galegos menores de 55 anos, insisto, para traballar xa cun contrato na man, 200 xa no vindeiro ano, e a gran novidade do Retorno a Cualifica Emprego que aprobamos para o ano 2025, que aprobamos hoxe no Consello da Xunta de Galicia, é que ten en conta tamén
E de aí ven o aumento un dos grandes problemas cos que se poden atopar a volta, igual que lle pasa aos galegos que viven aquí, que é a necesidade de poder acceder a unha vivenda. Por lo tanto, haberá chegas para facer fronte ata os 3 primeiros meses de alugueiro, tamén para os primeiros gastos vencellados a un arrendamento, fianza, altas da luz, gas, teléfono e a maiores, non se aproba ahora, pero, bueno, por o que aprobamos ahora eses 2,3 millóns de euros do retorno a cualifica emprego, pero recordo que outra das medidas, porque estamos falando de vivendas retornadas, outra das medidas da estrategia retorna é 2 millóns de euros que no ano, o abeiro do orzamento do ano 2025 destinaremos para que as empresas, para estimular que as empresas rehabiliten vivendas que as poñan a disposición das persoas retornadas. Isto está previsto, será ocasión de... se aprobará noutro Consello da Xunta de Galicia dentro da Estrategia Xeral, pero o adianto para complementar a medida que ahora sí se aproba respecto dos alugueres dentro do Cualifica Emprego. Cambiando de Consellería, Consellería de Infraestructuras, de Planificación de Infraestructuras e Vivenda, na parte de infraestructuras, hoxe, a súa proposta, aprobamos no Consello da Xunta de Galicia o proxecto de trazado do treito que faltaba para rematar a autovía Santiago a Estrada. O que facemos hoxe foi darlle o visto bo definitivo o proxecto que no seu día se licitara, unha adxudicación se redactou, unha vez redactado, facía falta aprobar no Consello da Xunta de Galicia para ahora licitar as obras. Pois hoxe aprobamos este proxecto e agora quedan, se fará durante o vindeiro ano, a licitación das obras para rematar esta autovía. Recordo que ahora mesmo está en marcha, xa hai unha fase rematada hai moitos anos, está en marcha en plena execución a seguinte fase entre a Ramallosa e Pontevea, 33 millóns de euros que están en execución, e quedaría a última fase, que corresponde ao proxecto que aprobamos hoxe, 32 millóns de euros, que licitaremos durante o vindeiro ano e a previsión é que teña un prazo de execución, unha vez adxudicado, de 36 meses. En total serían 67 millóns de euros para completar esta autovía e permitir que Santiago e Estrada queden conectados en un prazo de tempo que estaría ao redor dos 10 minutos. E decía que hai outro acordo da Consellería de Vivenda que ten que ver xa na parte que ten que ver con as competencias de vivenda dentro da estrategia galega de solo residencial. Está o obxectivo, do que falamos moitas veces, é que imos levando acordos o Consello da Xunta de Galicia para cumprimentar ese compromiso de doblar o parque público de vivendas, pasar de 4.000 a 8.000 vivendas promovidas directamente pola Xunta de Galicia. Eso é o compromiso para facelo nesta legislatura, é dicir, ata o ano 2028. E despois está outra fase da estrategia galega de solo residencial que buscaría que se poidan construir 15.000 vivendas protegidas principalmente nos concellos o obxectivo da estrategia galega residencial de solo residencial sería 20.000 vivendas protegidas e outras 5.000 libres promovidas por promotores privados. Serían as 4.000 promovidas pola Xunta de Galicia e 25.000 por promotores privados. As 4.000 serían obxectivo esta legislatura e estas 25.000 xa terían un prazo máis amplio. De xeito, habería un primeiro hito no ano 2028 que permitiría dispoñer do solo e a partir de aí se empezarían a construir as vivendas como plazo límite, esperemos que sexa antes. Para cumplilo, eso foi o acordo, esta parte privada foi o acordo que hoxe levamos a Consello da Xunta de Galicia que consistí en autorizar a licitación da redacción dos proxectos de interese autonómico chamados PIAs para desenvolver solo residencial no que construir 15.000 vivendas destas 25.000 que temos nesta fase da que lles falaba. É dicir, redactamos estes planes de interese autonómico, redacta a Xunta de Galicia, en Chan, isto é nas 6 cidades, a sétima non é necesario, porque en Ferrol xa hai Chan de sobra, pero as outras 6 cidades, de acordo cos concellos, ademais, nos señalaron os solos onde se podían facer estas promocións, e, polo tanto, o que compre agora, o que fai falta é iniciar os trámites urbanísticos, aprobar estes planes de interés autonómico para facilitar unha execución posterior das vivendas moito máis rápida. Por tanto,
A aprobación destes PIAs, unha vez que estén redactados, vai permitir reducir a mitade os trámites, os prazos que serían normales e poder simultanear, ademais, as obras de urbanización e de edificación. Por tanto, fai falta este instrumento urbanístico, o PIA, foi o que ora licitamos a súa redacción, insisto, en 6 cidades, excluída Ferrol, aí non é necesario, e nas zonas que nos sinalaron os propios concellos. Son 2,6 millóns de euros o que vai costar redactar estes PIAs unha vez que estén adxudicados e, os digo, o calendario, a previsión é que no ano 2028, unha vez redactados os PIAs, xa se pudera adquirir o solo e empezar xa as obras de urbanización e de edificación simultaneamente por parte de promotores privados. Este é o prazo máximo, esperemos que se poida cumprir antes, pero para iso é necesario facer estes trámites e empezar a planificar todo para que eses prazos se cumpran e contribuir a obter ese número de vivendas que chegaría a 25.000, das cales 20.000 serían vivendas protegidas. E o último acordo, que explicará máis polo miúdo a conselleira de Economía, ten que ver coa aposta que a Xunta de Galicia está facendo por axudar as empresas auxiliares do automóvil radicadas en Galicia para que nun mundo cada vez máis competitivo poidan seguir desenvolvendo o seu labor. Estamos falando de 200 empresas que serán 25.000 empregos auxiliares del automóvil, lóxicamente da planta que Stellantis ten instalada en Vigo, pero non só, atende a outras moitas fabricantes de automóviles e a competitividade pois, é igual en todos os casos e, polo tanto, están acometendo procesos de transformación moi importantes e necesitan a axuda das administracións. Pois, de logo, da Xunta de Galicia xa tiveron, están atendo e teñen que tela no futuro e hoxe o que fixemos foi aprobar destinar 230 millóns de euros ata o ano 2027, pois, por o que decía, para apoiar o sector da automoción na transformación que necesitan cara a unha mobilidade máis sostible, que iso vai ter o seu reflexo nos vehículos que se construyan. Imos ser a primeira comunidade autónoma en implementar un paquete de medidas específicas para axudar a este sector e dentro desta estrategia de 230 millóns de euros ata o ano 2027, que iremos desglosando en sucesivos paquetes de axudas, hoxe xa aprobamos o primeiro, lanzar a primeira convocatoria, que será de 50 millóns de euros para un plan extraordinario de apoio á descarbonización e transición ao vehículo eléctrico. Insisto, ata o ano 2027 haberá 230 millóns e xa os 50 primeiros millóns aprobamos a súa convocatoria e para telos disponibles durante o ano 2025. Recordo que xa no ano 24 destinamos 22 millóns de euros para empezar a apoiar a industria nun momento en que se nos demandaba esta axuda e que estou seguro, así non lo dixeron moitas empresas, que foi clave para manter os seus contratos a súa competitividade durante o ano 2024. Compre seguir, é imprescindible e por eso aprobamos este plan ata o ano 2027 e esta primeira axuda de 50 millóns de euros para facela inmediatamente efectiva en canto os orzamentos estén en vigor no ano 2025. Pero para explicarlo máis polo miúdo, doi a palabra á conselleira. Ben, pois, bo día. Como dicía o presidente, pois hoxe aprobamos no Consello da Xunta dúas medidas en materia de automoción que están pois totalmente vinculadas. Un é, como saben, o Plan Director da Automoción, que é un plan 25-27, e que hoxe informamos o Consello de que está xa preparado e se remitirá concretamente no día de mañá para o informe final, que son en concreto 2 informes, un do CES e outro do Consello Galego de Economía e Competitividade. Este plan é o que recolle pois, esas medidas de apoio ás que se refería o presidente, que son ata o ano 2027 esos 230 millóns. É unha segunda medida aprobada que está incluída dentro do plan, pero que ese paquete de axudas extraordinario, que son 50 millóns de euros para os anos 25 e 26, e que supoñen a continuación das axudas xa outorgadas neste ano 2024, que foron 22 millóns de euros para o sector.
Ben, como saben, estamos ante un momento crucial para a automoción. A automoción, o dicía o presidente, é un piar esencial da nosa economía, 25.000 empregos, o 15% do emprego industrial está vinculado á automoción e o 13% do noso PIB, cunha facturación de 13.000 millóns de euros. Si é certo que se destinaron parte dos fondos Next Generation a sufragar ou a apoiar esta transformación, pero saben tamén que a Xunta de Galicia somos críticos en canto a como se fixo a xestión destes fondos, non se encontou coas comunidades autónomas e realmente non se está a conseguir a necesaria transformación verde digital de todas as empresas auxiliares do sector da automoción e ao final pois está poñendo en serio risco a esta industria nun marco complexísimo de competitividade a nivel mundial. Conscientes diso, e por lo que, escoitando as empresas en colaboración coas empresas, diseñamos ese plan director que parte dunha declaración de automoción como sector estratégico no ano 24 e que basicamente está destinado a fomentar a innovación do sector, a eficiencia enerxética e a sustentabilidade e acompañalo nesa adaptación que ten que facer nesa transformación da transición verde e digital. Ao longo deste prazo, no que elaboramos o plan, pois desenvolvemos fundamentalmente un proceso moi participativo e colaborativo de interlocución con todo o sector, fundamentalmente pois todos os representantes das diferentes cadenas de valor, dende, por suposto, agrupacións e organizacións empresariais, PEMES, grandes empresas tractoras, axentes de coñecemento, tamén entidades de innovación, axentes sociais, representantes dos traballadores, e destaca especialmente a participación que tivo aquí CEAGA, a Agrupación Industrial de Automoción e Mobilidade. Ben, o proxecto de plan director do sector reflicte basicamente as principais conclusións da análise sectorial e o que propón son accións concretas e metas que consideramos que son alcanzables para permitir consolidar a posición de Galicia como referente da automoción e incidir na adopción de novas medidas que sirvan de apoio necesario dentro deste proceso de transformación. Como dice ao comenzo, de forma inmediata, isto que informamos hoxe ao Consello, mañá mesmo remitirase o proxecto do plan para informe do Consello Galego de Economía e Competitividade e tamén do CES e tamén a todos os axentes que participaron na súa elaboración. Estes son os dous últimos informes, o seguinte xa será sometelo á aprobación do Consello da Xunta. A segunda medida que está incluída dentro deste plan é pois cumprir co compromiso do propio presidente de que no marco de 3 anos destinaríanse máis de 70 millóns de euros específicos en medidas extraordinarias para o sector. Dentro deses 230 millóns que están incluídos dende o ano 25 ata o ano 27, pois se inclúe, polo tanto, un programa de 72 millóns de euros. 22 son os que xa puxemos en marcha neste ano 24, os que se suman 50 millóns de euros máis en dúas convocatorias que serán no ano para o ano 25 e 25-26, que agora vou dar conta. Simplemente recordarlles, xa demos conta públicamente que respecto da liña dos 18 millóns de euros, en total se recibiron 82 solicitudes este ano, das preto de 120 firmas do sector, concedéronse 57 axudas, todas as que cumplían os requisitos, e xa se abonaron o 90% das axudas concedidas, 49 en concreto, cando o prazo rematou a finais do mes de outubro. Ben, respecto do novo paquete de axudas extraordinario, pois para o ano 25 o que pretendemos é diversificar e ampliar as opcións potenciais de axuda ao sector para os proveedores locais, para os auxiliares da automoción, como sinalaba o presidente, con eses 50 millóns. Hai 3 eixos nos que están basados estas axudas. O primeiro é a transición, o ecosistema de mobilidade eléctrica e conectada. Pretendese impulsar os proveedores locais para afrontar e reconverter a súa produción cara aos novos componentes de mobilidade verde conectada. Unha segunda finalidade, a descarbonización de todos os procesos produtivos e logísticos, e unha terceira que é apoio á adopción de modelos Green Factory, impulso á transformación total das plantas destes proveedores.
Estes 50 millóns están constituídos por un 90% de financiación de fondo FEDER propio da comunidade autónoma e un 10% de fondos propios da comunidade. As axudas serán en concorrencia non competitiva e, como digo, dúas liñas de apoio. Unha primeira, que serán 14 millóns de euros, que sairá como anticipado de gasto, é dicir, se convocarase neste ano 2024 para executarse no ano 2025 e que está enfocado a tres ámbitos de subvención: investimentos, innovación, investigación e desenvolvemento experimental e eficiencia enerxética. E unha segunda liña de apoios que serán 36 millóns de euros que estará destinada a abordar dunha maneira máis integral todo o ecosistema da mobilidade eléctrica conectada e a descarbonización do sector. Esta segunda liña poñerase en marcha entre o mes de marzo e o mes de abril do ano 25 e terá carácter plurianual. Ben, estamos traballando agora mesmo con todas as empresas e o clúster para publicar, como lles dicía antes, de finais de ano, esa primeira liña de 14 millóns de euros e para dar continuidade de algún xeito ás axudas deste ano, que xa estamos rematando de pagar, continuar inmediatamente cos seguintes apoios extraordinarios. Mais nada, non sei se teñen algunha cuestión. Listo, pois moitas gracias. Hola, bos días. Bos días. Eu quería saber sobre a lei de litoral, se houve algún avance, como está nestes momentos esa transferencia da lei de litoral a Galicia, que foron dos asuntos que lle trasladaron o presidente do goberno na xuntanza que mantiveran. Sí. Bueno, cumpriuse de xeito formal o compromiso adquirido polo presidente do goberno cando estuve con a Moncloa de poñer en marcha o proceso, pero polo que me transmiten o representante da Xunta de Galicia nas reunións con moi pouca vontade real de avanzar nin chegar a ningún acordo efectivo. Eu lamento moitísimo que despois de ternos obligado a acudir ao Constitucional obter unha sentencia absolutamente clarificadora e palmaria de quen tiña a razón, que o Goberno Central siga nesta actitude obstruccionista. Teño entendido que o Lehendakari vaise reunir con Pedro Sánchez durante estes días. Supoño que este tema sairá porque está na nosa mesma situación. Lamentaría moitísimo que este tema tivera que avanzar simplemente porque pide unha comunidade autónoma. Galicia ten dereito a que se lle escoite, era un compromiso do Goberno Central, do propio presidente do Goberno, e debería seguir avanzándose. Pero, como tantas cousas, non se está producindo. Nos seguiremos insistindo, pero que chega un momento que parece increíble, despois de todo o que aconteceu, despois, insisto, desa sentencia constitucional, despois desa compromiso persoal do presidente do Goberno, volvemos outra vez ás largas, ás trabas e os obstáculos. Agardo que este tema se desbloquee canto antes, aparte que nisto estamos indo da man o País Vasco e nós, porque estamos na mesma situación. Nós, inda por riba, coa circunstancia engadida de ter que pedir ao Constitucional que examinara a cuestión, se nos deu a razón e non deberíamos estar nesta situación. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira, que non tivemos a oportunidade de preguntarlle hasta ahora pola viaxe a Brasil, era como valora a dimisión de Daniel Chapela como coordinador de Cultura do Partido Popular de Galicia, sobre todo polas críticas que fai, que di que non existe unha vontade real de que haxa un pacto pola lingua. E a segunda é que mudou nestes 4 anos respecto á mina de Touro para que un proxecto que a Xunta denegaba en 2020, pois agora, aparte de ser un proxecto industrial estratégico, pois a tramitación vai adiante. Cando organizacións ecologistas din que o proxecto apenas variou nestes 4 anos. Grazas.
A primeira pregunta, bueno, para mí foi unha sorpresa, porque en ningún caso, igual que os meus compañeros, escoitara a máis mínima crítica das que logo se verteron tan profusamente por Daniel Chapela. A miña impresión é que responde máis a cuestións de opinión persoal sobre algunhas persoas que sobre políticas de goberno. En todo caso, unha decisión que tomou persoalmente, tomou nada máis que el e a outras persoas traballando por a cultura dentro do Partido Popular de Galicia e pouco máis que decir. A miña sorpresa porque en ningún caso, por lo menos a min, o contacto que tiven, trasladou ningunha das cuestións que logo manifestou. Respecto á segunda pregunta, non coñezo a documentación presentada, nin tampouco coñezo a documentación presentada na primeira vez, pero o que coñezo e teño constancia, estou seguro, foi que estivo avaliada por técnicos absolutamente estrictos, absolutamente profesionais, e que se nun momento tomaron unha decisión e la toman outra, ou toman no futuro, a que sexa se basea no examen dunha nova documentación que variaría as circunstancias. Respetando as opinións das organizacións ecologistas, hai certas organizacións que se presente o que se presente, estou seguro que nunca lles vai valer. Bos días, presidente. Este fin de semana a vicepresidenta do Goberno, Yolanda Díaz, dixo que quería vir a Galicia para falar con vostede das cifras do paro, que van de ela peor que no resto de España, e desta idea de sacar as persoas que non busquen emprego das listas das listas do INEM, das listas do desemprego. Quería preguntarse como ve esas declaracións. E logo, a semana pasada, vostede preguntoulle a portavoz do Nacional do Bloque se tiña ou non contratos algún familiar seu. Ela respostou en algunhas rodas de prensa. Supoño que escoitou a resposta. Quería preguntarlle se dá por boa esa resposta ou se vanlle seguir preguntando. Que aclare. Gracias. Respecto ás declaracións da vicepresidenta do Goberno, bueno, eu recomendei simplemente que debería ler as súas propias leis. Isto é un desenvolvemento da súa lei, claro, cando está criticando que desenvolvamos unha normativa estatal, que así é moi difícil. Tamén lle recomendaría que ver as cifras en Galicia, o número de cotizantes á Seguridade Social. En definitiva, pediríalle un poquinho máis de información sobre Galicia e que, bueno, si cando ven a Galicia, que tampouco ven moito a súa, por lo menos de xeito oficial, a súa estrategia é criticar as accións da Xunta, pois, por lo menos que se documente un pouco, non? O que pretendemos, ou explicamos, en este mismo Consello da Xunta de Galicia, sinceramente, creo que a inmensa maioría da xente está de acordo, é que nas listas do paro estén realmente os que queran traballar e que sexan o máis efectivas posibles. O que buscamos, axudarlle a atopar traballo, esa hai moita xente que pudo facelo, aqueles que realmente queiran facelo. Creo que isto entende todo o mundo. Sinceramente, penso que moita xente está de acordo. Respecto a outra pregunta, non teño que decir que nestes días de viaxe non sei exactamente o que dixo a voceira do BNG sobre este asunto. Se a resposta, eu ia dicir outro día, sí ou non, existen ou non existen. Si non existen, e dixo que non, e iso é certo, moi ben. Si sí existen e o recoñeceu e dixo que sí, pois tamén. Se non se deu ninguna das dúas circunstancias, pois creo que a resposta sigue pendente. Boa tarde. Dúas cuestións. Unha, cales son os motivos da Xunta para expulsar do Consello da Minaría a asociacións ecologistas e a mancomunidades de Montes e Mancomún? Por outra banda, se pode concretar en que consiste o convenio que propón a familia Franco para a apertura da Casa Cornide na Coruña, que outro día adiantou o conselleiro que hai unha proposta dun convenio, e se a Xunta estaría disposta a negociar unha colaboración como a que se negociou, por exemplo, con Meirás, que implicaba cousas como pagarlle esa seguridade. Gracias. Pois mire, son dúas preguntas que ten que facerlle as consellerías competentes que lle poden explicar as razóns e concretar o convenio. Eu agora mesmo non dispoño desa información. En todo caso, sobre todo das dúas, ¿no? Pero respecto á segunda pregunta, creo que temos acreditado de sobra que non hai ningún tipo de favoritismo e que somos moi estrictos na exigencia do cumprimento da lei a familia Franco e a calquera persoa, porque as leis son para todos. Moi ben. Moitas gracias.